Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que pensan que facelo delicioso é un programa de repostería. Para vos vai este programa. E eu son Carlos Vieito e como cada semana estou moi ben acompañado. E teño a sorte de estar acompañado, pois iso, de dúas persoas, unha experta en sexoloxía e outra en repostería. Adiviñade cal é delas. Ao meu lado teño a Lidia Veiga. Hola. E a Xubi. Riquísimo. Tamén vale para repostería. Sí, por eso. De feito, podría ser un tren destos de pon nos comentarios unha frase que se pode utilizar no delicioso, pero que sea en relación á comida. Por exemplo, Chupar os dedos. Chupar os dedos, pasarlle a lingua, Exacto. está de rechupete. Cunha boa lambetada. Unha boa lambetada. Sí, a verdad que estuvo moi ben. Pois sí, para que non se dera conta, Xubi pensaba que o programa de hoxe ia sobre repostería. Vamos Sí, a ver, falamos explico. moitísimo sobre as cousas que temos que dicir neste programa, como podedes observar. Pero que entendiu mal. Ele entendiu mal. No, pero eso encantoume, Claro, encantoume. a mí poño aquí no episodio, en plan, poñer, en plan, pon, o delicioso, literal, o o delicioso. o delicioso. Claro, o rico, eu xa pensaba en gochadas e todas as movidas. Este o programa era concentrado, incluso metí un audio relacionado con eso. En Que a ver, serio. Es se decir, pode xogar en plan os postres con... Martín, Eso, olvídate da sección esta de Xavi. Por qué? Acabou. Pero pode estar gracioso facelo igualmente. Pero ten algo que ver realmente que poida valer para o programa. vou ir pensando según vayamos avanzando, No te digo, creo, verdad. no te Imagíname creo. a Carlos Arguiñano ou algo así, sabes? No, ibas en plan dos... Teño 2 puntos, vale. Falámoslo despois. Vale. Pois iso, que imos a falar de o delicioso, Sí. a sexualidade, facelo amor, o coito, todas estas cousas. E para meternos en tema, queríamos lanzar as miñas míticas, típicas preguntas. De repostería. A ver. De repostería, de, Da idea que máis que lanza. de rechupete. Quen quere empezar? rechupete. Eu. Veña, va. Definitivamente. Pa diante. A ver, Con esta voz de camionera que vos traio hoxe, estou máis sexy que nunca. bueno, hai xente que lle gusta. Sí. Eu poñeche así a voz grave, flipas por colores. Bueno, unha muller así cunha voz grave tamén, incluso Impón. destas que raspan, é guai. Ai, eu cando ligaba, aba, e... O grupo. Sí, Dancing with... efectivamente. Tocaba ABBA Son consciente de poñer a voz sempre máis grave. para ligar. Que de feito a xente tende a facelo contrario. Correcto. Como poñer a voz así como máis Correcto. agudiña, máis estas cousas, máis Para suave. rollo máis jovial e ti máis Sobre todo señora. no aplicado ao xénero femenino, non? Vale. Pero eu non, eu tendía a poñela jarabe. E os tíos ao contrario, cando mandan audios, hola guapa, que estás facendo hoxe pola mañá, sabes? Acabo Cun de un levantar. flemote na garganta que é como, por favor, que raspea e logo fálame. Hola, que tal? Vale, vou checar a pregunta. Sí. A ver, son preguntas e teño que xa confesalo, estuve vendo podcast, como diría David Suárez, de chicas. Estuve vendo de sexoloxía. Que peligro. Sí. A ver. Que E peligro. confeso que moitas destas preguntas son sacadas dos propios podcasts estes que escoitaba. Que peligro. Así que hai salsita. Pero que- poñernos a proba, en plan, que hai é isto? mollo, hai Bueno, mollo. vale. Dalle, Va. dispara. A ver, Lidia, cantas veces habría que facelo á semana, segundo o teu criterio, para considerar que vives con normalidade a túa sexualidade? Segundo o teu criterio. As que ti queiras, sobre todo. Sí, bueno, pero eso non é unha resposta. No, perdóname que che diga, é unha resposta importantísima, porque a de xente que o fai non querendo, así, a puñados. Entón, para min, a cantidade exacta é a cantidade que che dé a ti a gana. Hai xente que pode conseguir facelo, porque ao mellor non está en parella, ou e é máis complicado atopar con quen, porque ao mellor as ganas que tes non son mínimo común múltiplo Da non? parella. Da parella ou da túa dos teus vínculos sexoafectivos. Estás un pouco a dúas velas e costache un pouco máis, entonces aí non se aplica. E se tes parella, pois as veces que queiras, xa sexan poucas ou moitas, as que che pete. As que a outra persoa No queira. meu caso, Home. moitas.
Claro, pero moitas para alguén co mellor Pero tal, iso depende dúas veces, e para outras dúas veces é moi pouco. Que estamos en sección broncano, tipo Sí. petting, conta cero con... Podo facer esa Pero pregunta. non sei canto conta que... O do petting eso a min, a verdad que me perdo. Vale, pois eu podo Claro, cando dicir... consideras que é sexo ou non. Que Sí, se falamos eso é moitas outro. veces. Pero iso tamén o debatiron eles, no programa. Ah, vale. Por iso lle poñen 0,5 Claro. e cosas así. Vale, poñen aí. Todo é. Para min é moito lío eso, xa vos digo que claramente Por antes exemplo, non. acabou o mes de xaneiro. Acabou o mes. Que puntuación tes ti? Altísima. Pero porque veño de unha temporada que non tanto e agora estou nunha temporada buena, de bonanza. Arrincaches ben o ano. Bueno. Efectivamente. É dicir, 30, poderías incluso decir. 30 non, pero 25, o sea, Oh. un por día bien. Fines de semana o mellor un pouco máis. Eu xa Entre che semana vía- andamos un pouco máis ocupadas, menos. Vieche Sabes? un color de piel diferente. Bonito, é que non é a pirula, Sí. é que realmente pues, A sonrisa de brillaba punta a punta. así os pómulos. E ti canto este último mes? Este último mes, pois o maior problema é adotar unha gata que facía que nos molestase bastante. Entón se reduciu moito porque non nos deixaba dormir ben, entón non tiñamos unha Intimidade. actividade. Intimidade podemos creala, a cuestión é as horas de sono acumuladas entre unha cousa e outra se fixo máis difícil, pero os momentos que facíamos moi intensas. Pois imagínate se foras pai. Uf. Por iso non quero serlo, entón, ainda que non chegue eso. Pasou... Pero se quixera apoiar unha unidade Sí. deste mes, pois non sei, un pouco menos, entre 15 e 20. Pero moi ben, non? ben. Moi ben. Ao mellor hai xente que ahora dixlle ti 2 e dirían, joder, moi ben, Claro. ben. Pero Claro. aínda non vos pasou a de repente estar no momento e mirar para un lado e ver a michiña mirando para ti. Hi. Sabes como estás aí dándolle e ela mirando para ti como, bueno, aquí Ainda non vivimos eso. Vale. Levamos A min pouco tamén con ela, pasado que co conste. can. Co can non mira, o can métese no medio. Aí hai un Ou problema. chupa un pé. O can chega e di, Sí. estaba de lo facendo sin min, parece unha falta de Pero respeto. tamén quero xogar. Claro, deixaime lamber aí un pouco, dademe un cacho, un trozo, un anaco, A sabes? participar aí. O can é demasiado entrometido, moi activo para o meu gusto, de Sí, feito. é Prefiero o verdad. gato, que ten un rol máis pasivo, non sabes? Modo espectador, en plan como morbo, mirando Más aí. voyeur, eu Sí, tengo un voyeur. rollo máis voyeur. Totalmente. Exacto. Moi ben. Chegoume polo xero. Xubi. E ti que Carlos? Eu sí, que moito é que ta, moito ta, nos ta, enredaron, pero ti que? pouco bla, Ti bla, tamén bla. formas parte, Sí. Eu sabedes cal é a miña situación. Moito poliquiteo e pouco mindiquiteo, non? Eu, Carlos, moi mal. Moi mal. Bueno, son por circunstancias. Claro, non creo que nin chegue 10, no, menos de 10. Bueno, gustame a túa honestidade. Eso é verdad. 5. Personalmente considero que é bastante, de feito. Eu non, pero... Pa ter a vida que tes, meu fillo, xa che digo que É sí. que a distancia é jodida. Claro. Claro, cando hai distancia de por medio. E sexo telefónico? Non me gusta Ese esas punto. cousas. Tocamos un punto interesante canto menos, Non me gustan. Nin o de videochamadas, nin... Tede cuidado. Eu odio profundamente. Intenteino, pero non entro nese rollo, tíos. É unha pandemia, non. Hasta aí. Non máis. Claro, es que na pandemia era o eso ou a nada. Exacto. Ou escapar. Ou imaginar. Claro, escapar. tamén. Eu, Pero digo bueno, unha cousa, prefiero algunha estar a miña escapadinha. bola a imaginar porque a videochamada ou a chamada é un corte de rollo monumental. É incómodo, Eu penso... Tes que ter moita literatura de Dios para manter unha videochamada ben, erótica, festiva, ben. Xa non é as ganas que teñas ou que poidas facer, senón que te poden piratear. Bueno, tamén. Bueno, hombre, tamén, sí, pero eso tamén che poden piratear Poño os, pegatina ao os móvil, home, que 350 poñemos aquí. nudes que ter diante do espello. Pero No, no, claro. Decir, Eu pensei que te referías a que moitas veces temos os móviles nos cuartos e estamos Escoiten aí. desnudos porque te estás cambiando tal. E poden estar grabando tamén. Tampouco De min creo que sea moi teñen que- interesante o que Consello, quieran vernos. consello técnico. Non vos saquedes fotos espidas e non as mandedes tampouco por ningún lado. also Lidia poñendo o que ven sendo móvil dentro da ducha para escoitar un podcast Claro, é que eu tamén o fago. Mítica. ben dereitiño para que o Claro. altavoz coincida para que faga eco e se escoite ben e a cámara directamente enfocando as miñas boobies e as miñas cacholas. Pois poden estar grabando o móvil e estar grabando eso. É verdade. Pensei que te referías a que che entraban No. na galería e podían roubar. No. Tamén, Ti subes tamén. unha foto á nube e a nube, me. Claro.
Se está no móvil, e máis nun smartphone, olvidádevos, en canto lle facedes clic, a foto está en todos lados. Contovos unha cousa que me pasou. A ver. Moi fuerte. Bueno, moi Dispara. fuerte, teño un trauma con isto. É que eu dos nudes non o levo alá moi ben. Faz ben, faz ben. Eu prefiero enseñarche en persona, me refiero O mellor, se incluso, pode. claro. Efectivamente, eu son máis de directo. E pasoume unha vez que estaba eu experimentando un pouco, non con nude, sino con un pouco esta cosa así Pretencioso. Sensual. de que un conjunto de repente bonito, sabes, de lencería, estas cosas. Joven, cuando yo no tenía pelo aún. Entonces, claro, o asunto é que eu nese momento tiña un amigo gay que era que non sabía que era gay. E ti tampouco. Nós, eu sabía, pero ele non o sabía aínda porque decíame que estaba un poquito enamorado de min. E nada, eu nese momento estaba aí flirteando con un chico e a quen lle pasei as fotos. O teu amigo O gay. meu amigo gay, que menos mal que era gay e non lle pasou esa foto a todos os seus putos amigos polo grupo, porque hijos de puta, facédelo moi habitualmente eso. Os nudes e volo mandan son vosos, non andades compartendo Por por aí. eso non nos mandades cousas desas. Yeah. Pero gústame porque Seguramente... seguramente Respetar a intimidade da outra persona. pero seguramente o teu amigo descubriu que era gay despois. Fíxenlle un favor. Esto non me gusta. Son gay. Claro, pero digo, porque como non che vai gustar, había unha produción en esa foto que digo eu, che justo, hombre, unha boa elección de lencería, unha boa posición, unha boa luz, unha boa foto, se non che gusta, eres gay, definitivamente, de nada. Cantos minutos Iba de che media facer a tardas foto. en facer un Iba a facer unha pregunta, O sea, pero Unha foto. a ver, pregunta. Que expectativa sexual che venderon como universal e resultou ser bastante opcional? Unha universal. Sí, o mítico. Isto é moi O común sea, rollo facelo, sexo anal. por exemplo. Pois o sexo Ou anal. chupar os pés. Ah, Por fetiches ejemplo. tamén. No, cousas que Algo ti que che pensas- venderan, vale. claro. Que dis, isto hai que facelo sempre. Vale, xogar con fresas e nata e todas esas cousas. Ah, pues sí, por exemplo. De comestibles. Por exemplo, sí. Aceites sí, pero de meter aí todo de Fruta. nata así. Sí, Y así. de xogar así con comidas. Poñer música. Se me fixo raro. Para min é innecesario. A Ah, mí me depende da encanta, selección musical, non estou Nada, moi de acordo con nada. isto. Home, non vas Nada, poñer aí a nada. Vichy ou a familia Camaño, sabes, para follar. sabes? Bueno, cada Non un sei. ten os seus gustos. Falamos de que a mellor hai xente que pon exército meque. Sí, ai. Nadie sabe. Xa. Pero bueno, Pero hai a géneros mí que non me sí, gusta, a mí nada. min sí, A min gústame escoitar a natureza. A naturaleza, non? Bueno, abro un melón aí, podo abrir un melón pequeniño e Por pecho favor. rápido. E o tema de normalizar cousas, non normalicedes o que pasa no porno, peña, porque isto creo que o facemos desde que temos uso de razón, empezamos a entrar en páginas XXXXXL que normalizamos movidas que se fan no porno, que despois chega a hora da verdad e non ten nada que ver. Non é No. verdad. Nada que ver, nada que ver, vivimos engañadas, sobre todo engañadas pola mirada masculina, que son auténtica locura. E vos Bueno, tamén, porque vos eu- credes que eso vos ten que gustar, me refiero. máis engañados, creo, porque son os que máis consumen, e pensan que iso é así. E non o é. Eso Fai é daño, peor, eu iso é creo que peor, fai daño por moi, partes moi feo. iguales, por partes iguales fai daño, muchísimo daño. Porque vos credesvolo que ten que ser así e que para darlle placer a unha muller ten que ser desa maneira e con eses ritmos e con esas posturas e E vestíndote de fontanero, era innecesario vestirse de Super Mario. preocúpanme máis os titulares de con mi hermana, con mi Hermanastra, con prima, hermanastra, con mi hermanastra. madre. No, primas, eso Se no. quedó atascada en unha lavadora. Sí. Eh, Y la fui a centrifugar. ¿no? Dios Perdón, mío, perdón. estou unha lavadora. estou Siguiente unha- pregunta. Contame. Se a sexualidade viñese nun manual de instruccións realista, que advertencia debería ir en letra grande ao principio? En advertencia. Solo sí é sí. Moi ben. Algo así, fácil, sencillo, compacto para toda a familia, algo que deberías de entender, porque o primeiro que aprendes cando és neno es sí, no, Non. afirmativo, negativo. Empezámonos a confundir moi rápido cando se trata do sexo. Eu creo que Xa. está claro. Está claro, punto, acabouse a miña pregunta, está rematada. Xubi, que é peor? A A ver. primeira vez decepcionante ou unha expectativa criada para outra persoa que ao final é un horror? Da outra persona. É dicir, que te esperas algo moi guai da persoa que vas ter e dis, buf, foi fatal. Como era a primeira?
que a túa primeira vez sexa un chof ou Ah, que ti coñezas o é que digo a xalguén. primeira opción porque foi así, a primeira, foi moi, bueno, non chof, pero foi bastante Creo que a de que non- todos, Todo Primeirita mundo, vez, todo sí, mundo. home, sí. por eso, como algo moi difícil de que penses que a expectativa de que vai ser así, en realidad vai todo, buah, que fluye, buah. E logo vai, dis, vaya Cristo, en realidad. A mí me gustaría estar ese día porque se foi Xavi facendo malabares. É verdad, foi un malabar bastante peculiar. Creo que isto non era aquí, creo que non se tocaba así. A ver, foi nunha tienda de campaña en Ortigueira, así que imaginade. Bueno, polo menos había teito. Y éramos Sí, sete chamaron teito. personas. Xa ainda como fora un coche con payasos, así. Eu creo que xo contar algunha vez nalgún programa que para min a primeira vez é como beber cervexa. É dicir, A ver, imaginas desarrolla. Tens unha expectativa de que te porque lle gusta a todo o mundo. Claro, gusta pero cando probas, pero a primeira vez non sabe Dices, tan ben. Pero quere seguir probando. Como a cervexa. Eu bebín cervexa a primeira vez e dixen, pero que asquerosidade é esta. Pero como metáfora do Pero Simpson. sigues bebendo. O sexo é un pouco igual. Eu a primeira vez foi como, isto é realmente o guai. Isto vai pasar sempre. Sí, é como, isto é así. E dixen, que é isto? Pero quere seguir probando. É un pouco como a cervexa. E xa pasaba no Simpson que lle daba unha explicación aí Homer a Bart en plan de las mujeres son como la cerveza. El primer día está fría, la saboreas. En plan, Pero las quieres a todas. cuando tomas una no puedes parar y te tomas todo. E poñía así. Increíble, Sí, increíble. sí. Increíble canto menos. Lidia, Cóntame. A ver, cal foi a mellor diferencia entre o sexo que imaginabas de adolescente e o que acabou sendo na vida real? A increíble diferenza. Sí. En que sentido, meu? Pois a mí, un pouco que acabamos de falar, non? Que o que ti te imaginabas e que o que acabou sendo realmente. Pois acabou sendo moito mellor do que incluso eu me imaginaba. Te lo cuento, te lo digo. Ua. Porque cando cando eres adolescente, tes unhos referentes pochos. Tes unhos referentes que están un pouco valeiros. No lado das mulleres, que referentes hai? Hombre a 3 metros sobre el cielo, de repente literatura romántica que non hai por onde collela. Eu non tuve referentes sexuales vos. De feito, eu consumín porno tamén, bastante noviña. Ufoporno. Ufoporno no, por desgracia, porque hubiera aprendido moito do ufoporno. No, pero por desgracia os meus referentes non iban encamiñados a que eu pudera ter unha vida sexual boa. Entonces, cando de repente pasan os anos, te atopas nun lugar, nun espacio tranquilo, libre, onde podes experimentar co teu xénero, cos teus gustos, ca outra persoa de forma libre, de repente dis ti, que isto non tiña que ter unha forma concreta, que isto non tiña que ser unha performance de nada, que isto non tiña que... E agora penso e digo, se a miña adolescente estaba motivada porque eu era moi sexual, es que non se imaginaba o que lle iba a tocar vivir. Ainda era máis. Ainda era máis, incluso, mellor. Porque non estaba posto nunha casilla, sabes? Non estaba todo metido nun caixón solo. Dá a sensación que, por exemplo, por lado dos homes é todo moi animal instintivo, ou non lo venden así, e por lado das mulleres é como moi literario, que acabas tamén de decir. Emocional, Sí, é moi intelectual, sí, supoño. Non é o acto en sí, senón toda a parafernalia que te tes que montar, non? Sí, supoño que cada un vive as cousas, o sea, desde o seu sitio. Pero digo o que nos venden. Sí, eu penso que sí. As mulleres tedes vos que comer a cabeza de como conseguir un chico, e os homes é como satisfacer Instinto a muller, animal, ser aí uns machotes e todo eso. É triste. Por Sí. ambas partes é triste, porque non é ninguna cousa, ninguna outra, para min é que hai unha barbaridade de grises e cada persona Correcto. é un mundo aparte. Entón, o guai de todo isto é que eu penso que a vida sexual é algo que temos que explorar a lo largo de toda a nosa vida. O sea, que vai ir cambiando segundo as túas necesidades, o teu momento vital. Entonces, Influye. Sí, Eu eu creo que que... coñezas tamén para como relacionarte. Total. Entonces eu creo que non hai que acomodarse, non hai que pensar que sempre estás no lugar que debes estar a nivel sexual, sabes? É como Descubres, experimenta, descubre, con calma, Fluir. con tranquilidade, Logo tamén fluye. influye un montón o tipo de, supoño, de relacións que hai de... Por exemplo, empezas cunha relación na adolescencia, imagínate, ides como no mesmo camiño, en paralelo, pero tamén a veces non descubres como outros mundos distintos, non sei se me explico. Entón, hai veces que te podes generar como un bucle de que intentas probar outras novas cousas, ou logo, con varias relacións, maduras tamén ese tipo de relación. Totalmente. En plan de sexualidade e todo.
Con todas as persoas, Pero que eu polo a mí non menos... me sirve moito. Vamos a lanzar unha pregunta que non está preparada, pero vai un pouco polo fío, que este é un debate tamén que hai social, non? Con unha persoa ou con moitas? A que te refieres? A ver, Non, coño, a facer, porque hai moita xente que di, eu xa topo o meu amor da vida, xa está, sabes, non necesito como tal. E outras persoas din, non, eu quero estar con moitas persoas, Sí. con unha non me basta, quero disfrutar, non? Como que estar con moitas é disfrutar e non estar con unha, e outros defenden que con estar con unha xa disfrutas porque conoces a esa persoa. son moitos puntos complicados, é dicir, eu, por exemplo, explicando como a miña vida propia, de intentar sempre ao principio buscar como un amor platónico, pero ao final ves uns baches que van a mellor Eres ou a Ted peor. Mosby? Sí, sí. No, arquitecto no. Pero ves uns baches e logo vas descubrindo un pouco como eres ti mesmo, incluso tanto no sexo como persona, porque ao final tamén te engloba os círculos de amizades, os círculos afectivos, Total. ui, perdón, o respeto mutuo, entón aí esta ter unha experiencia de varias persoas distintas para que te fagan como un camiño, un recorrido como os traballos ou a vida laboral. E se toparas Se te metes en moitos mundos, Se atoparas unha rapaza xa de primeira estuveras namoradísimo e xa non quixeses estar con outra, arrepintiríaste? de quedar con esa persona, non. Si és feliz. Ser feliz agora, pero polo menos xa tiven como varios camiños para intentar encontrarme a mí É mesmo. que eu coñezo persoas que xa Bueno, levan sí a mellor 20 e pico anos casadas e comentan, bueno, a mí non me importaría ter Pero é que é estado superintendible. con máis persoas. Ou por exemplo. que pero nadie lle vai prohibir non facelo ou non chegar a un acordo ou que non chegue un momento da súa vida onde tiñas outras necesidades. Bueno, Isto trátase, bueno, dice como Eso- se fora algo moi sencillo, pero ser honesto con un mismo é Sí, moi sí. complicado. Eu penso que cando hai persoas involucradas, máis che vale ser honesto contigo mismo porque levas a esa persona a cabalo túa. E dicir, non joder. Non andar jodendo por fora. Menos si me Claro, explico. claro. Tes ganas de estar con outras persoas e chegou un momento da tua vida no que queres eso, miraches teso, falaches cunha terapeuta e ves que non és feliz en parella. Chico, Pois é mellor eso. comenta Por a persona que tes ao lado. Ao mellor resulta que tamén está no mesmo punto que ti. E se despois de probar, Singles. despois de probar eso descubres que que estabas moi ben como estabas, pero esa persoa xa di, no, agora comigo xa non quero. Pois Home, van pandas a consecuencias. Hombre, non se pode estar na misa repenicando, tamén che digo, Pero eu É que é creo un tema Claro, coñeci unha fastidiado, No, Sí. pero hai solucións a moitas cousas. É dicir, Bueno. Eu coñecín uns colegas, en plan danos a quinta, que están casados dende fai anos, Claro. casaron novos, No, perdón, non fai falta que me diga. No, mo. Pero estou sorprendido. pero xente que Escríbeme colle unha moito cariño, libreta. Escríbeme unha libreta. xente que colle moito cariño, no, que importa. É Fonsi. No. Ah, vale. Basta, Pero que hoxe está Pero sendo unha de déxame noticias. acabar, Está déxame sendo acabar. unha de noticias. Te impacta un montón de cosas porque estás aí metido na burbulla. Logo falas tamén do delicioso. Pero iso de que veron que incluso elas de como matrimonio xa empezaban a ter máis dificultades de incluso no sexo e así, preferiron decidir abrir a relación aberta. Fonsi ten unha relación aberta. A ver, Que cho conté el se queres, ante todo, eu creo que estes novos conceptos que ahora se lle está poñendo nombre de relacións abertas, de Poliamor. monogamia, poliamor, este tipo de cousas, son conceptos moi complicados e pa os que Moito. eu considero, penso, desde a miña perspectiva, que hai que ter moita madurez e moita inteligencia emocional para saber levalos. Non coñezo un poliamor que acabase ben. Bueno, Ningún. E mira que coñecín xente moi moderna, pero non moi se aberta, trata de pero- juzgar, sino No, de... non xulgo, non xulgo. dar a oportunidade, por lo menos intentalo, non andar vivindo con baixo unha condena por constante. curiosidade, Eso é. pregunto, sabes, porque, jolín, eu vía eso, vía que eu vivían con normalidade e tal, e pasaba o tempo, e ao final, donde había a mellor 3, acababan 2 solo. Xa. Porque un empezou a sobrar. Bueno, pero porque a vida vai funcionando así. Me refiero, eu creo que o importante é non levarte a xente por diante. Pode ser como un pensamento así moi sencillo, moi lógico, pero é complicado ser É moi ser duro. realista con isto. É que as túas necesidades é que as necesidades da túa parella, asumilas. Eu creo que tamén isto a xente que a mellor teña máis idade, teña xa unha relación de moitos anos, pode a mellor confirmalo. Nós creo que aínda somos moi novos para poder falar do tema, pero eu creo que tamén que canto pasan os anos coa mesma persoa, todos ou todo o mundo pasa por ese pensamento, non de, bueno, a min apetéceme a mellor cambiar un pouco o aire, non? Bueno, ou de repente que a rutina se Aínda che fai que moi bola. Ou aínda que adores a persoa que tes ao lado, pero é como que o corpo che pide outras cousas. Xa, cambiar un pouco. Sí. Bueno, a quen lleva a seguinte pregunta? Pois A min creo, non non sei. sei. Vale. Cal foi a última? Digo por... Que é máis complicado? Pedir
o que che gusta ou dicir o que non che gusta nada? Ala, que pregunta tan Pedir o que guai. che gusta. É dura esa, Pedir o que che gusta. Sí, porque é ou moi difícil, porque non queres tampouco fastidiar a outra persoa. Pedir o che gusta, non decir. Ou dicirlle a outra persoa o que non che gusta nada, porque a mellor outra persoa di, "Joi, como me gusta isto", e ti, pues a mí non moito. Pero sabes que a esa persoa lle fai ilusión. Son as dúas Prefiro máis complicadas de transmitir. Sí. Sí que son complicadas. E máis si tes Pero, traumas bueno. no sexo de parellas coas que non estiveches a gusto Bueno, e non pero soubeches tamén. comunicarte. Tamén. Pero aí nese punto prefiro máis... Home, se é unha cousa que me repudio, que me dá como unha reacción de... No, paso, en plan, algo que lle gusta a mí non. Pero hai a veces que me gusta moito tamén complacer a outra persona. Entón é como unha mezcla mutua. Claro. Por preferir. Pero que che costa máis? En Que me plan, costa máis? Dicir, O que- pedir o que me che gusta, pedir o que che gusta o que che costa máis. Penso non? que sí. Xa. Pero... Costache bueno, máis pedir o que che gusta? Sí. Ui. Ui! Que pasa? Non o esperaba. No, porque- no, que foi, o sea, A ti ao contrario. Creo que a min o contrario, cóstame máis decir o que non me gusta. Agora menos, porque considero que teño unha relación sexual sana, pero veño de ter relacións non tóxicas, básicamente. Fala claro. Falando claro. Claro, costan máis dúas cousas, pero de que me genere máis ansiedade, creo que me é moito máis sencillo pedir o que me gusta porque é algo máis complaciente, non en plan, oye, mira, poderías facelo Empotrarme amablemente contra ese roupeiro. Poderías facer isto, poderías facer aquilo, pero sin embargo, como dicir o que non, pareceme máis delicado. Xa. Como esta cosa de vaille sentar mal, Xa. traumitas, no? De repente, que unha pensa que non ten espacio para poder comunicar esas cousas. Pódese comunicar ben. E iso vai a Efectivamente. outra Por eso. pregunta. E non ter medo de que esa persona reaccione mal. Bueno, en fin, de donde ves? ¿Sabes? Eso tamén... Mira, vai moi ben fiado ca seguinte pregunta que é: que momento che fixo entender, se che pasou, que a comunicación é máis sexy que a calquera outra cousa? Ai! É moi guai cando Ai. tes boa comunicación. Sí. Neste tema, sabes que Confirmamos. estás en feeling con esa persoa e dis, sabes, non pasou nada, pero xa estou a tope. Pois mira, eu creo que cando aprendín que comunicarse no sexo forma parte da linguaxe sexual, sabes? Porque de repente hai esta cousa no que aprendemos de a veces estar como moi calados, de non comunicar durante o texto, de que parece que a palabra sobra, que só ten que haber gemidos. Non sei se Xa, me explico. Bueno, hai xente que fala moito, tamén cho digo. É verdade, hai xente que che dá a chapa brutalmente. Hai xente que fai podcast. Pero bueno, na cama. é un estilo Jesús. tamén, é un estilo de Sí, claro. bueno, De citación, sí. claro, Sí. pódeche gustar que che falen. Tírame non sei se del me pelo. explico. Sí. Sabes? Agárrame da barba. No, a mellor que me recite la compra do súper que fixeches este martes, non. Pero que sei, pódeche gustar. Pero de repente cando entendes que comunicar o que che gusta ou de repente utilizar a palabra como algo erótico, sabes, de excitación e tal, pode resultar que calladita non estás máis guapa, eso é mentira, aí é onde eu empecé a disfrutalo. É que por iso unha conversa ben feita Sí. é moi top. Hombre, É topísimo, a incluso top. sen Moito. pasar nada. É Aí te que guai. ir coñecendo a outra persona, sabes? Para ver como... Conto vos un secreto. Sí. Ui, por favor. Non sei desde cando non está grabando o móvil de Lidia. No. Guau. Pero que pasou? Alguén que non cargou o teléfono. Pues estuvo literalmente media hora aquí mentras nos fomos tomar unha Non pasa manzanilla. nada, canto queda de programa? Nada, xa vai rematar un minuto. Bueno, pois hoxe non vistedes moito a miña Pois cara, que achéjate pena. aquí. Collo o micro tamén. Ai, No, ahora Veña, está grabando. Mateo, compartimos Ahora- ali. Agora está grabando, que o mellor fai moito. Agora está grabando. Pero que pasou? Apagouse? No, que esta maravilla cando chega ao 20% di, chao pescado. É como a min, que eu chego ao 20% e digo, nah, hoxe non toca. Hai unha última pregunta e xa remata o programa. Ai, guau. Xubi, A ver. que cousa relacionada co sexo está sobrevaloradísima, pero ninguén se atreve a dicilo en voz alta? Por exemplo, chupar os pés. Sobrevaloradísimo. Está sobrevaloradísimo. Ai. A ti A mí algunha me vez, a ti algunha Ai. vez chuparon os pés? Está pensando, Eso é que non. Eu teño clarísimo que nunca. Creo que pero- non, Eso é que non. Ou é que sí, pero non foi unha experiencia así como moi catatónica para ti porque non Non me ten nada especial. recuerdo. Así. Hai non. xente que sí que lle mola. Eu teño unha resposta a eso rapidísima. A mí o mítico estereotipo do plátano me parece como un plan de... Do plátano. Sí.
Como é? En plan, o Que plátano fas non co se- plátano, Non, forma Xavi? fálica de usar o plátano como elemento sexual da pirola. A referencia. Ora está de moda a berenxena. Ah, bueno, sí, tamén, o emoji. Pero eu Do clásico así. interpretei a túa pregunta por outro lado. Eu penso que está sobrevalorado. Está super sobrevalorado. O qué? Foder na auga. Señores, é incomodísimo. Señoras, eso rasca. non me quero romper a cadeira antes dos meus 75 e aparte deso, Que eso non lubrica. eso non lubrica. Eso- Eso é como andar lijándonos no balcón un día de verán, me refiero, non é, o sea, sinto moito que habrá maneira de que lubrique todo isto, non me apetece, eu na ducha estou tranquila, zen. De repente antes ou despois? Mellor despois que antes. Ou mellor antes, que Que así logo te duchas, Despois duchaste. Claro, exacto, sí. Ou as dúas, Depende do Un calor. consello, se tu veches un día longo, dúchate e despois de ducharte Claro, vai no por iso facer. digo, depende Porque hai do momento. xente que mete a boca por aí. É dicir, hai que ter eso limpo. Hai que limparse. Higiene é importante. Pero sí, o de foder na auga, meus amigos. Isto é algo que nas películas é top sexy e é unha cousa increíble e que se la agüita e la gota e... A saber cantas persoas romperon a crisma caendo da ducha. Seguro que moitas. Ou tuveron unha cistitis, que a min é o que máis me preocupa de todo tamén, isto. tamén. Hombre, por favor, vos lo pido. Pero patinan aí na ducha, leva un ostión e como vas ao hospital a explicar Non isto? compraba un cacharro de estamos teletenda. fodendo. Teño vos que Esta dicir casa, unha cousa. de Teño unha ventosas. amiga, María, que ten mandado así audios. María, que seguidora dese programa. ten unha máis de que anécdotas, María, Por de fa- urgencias. Por xente que despois de facer prácticas sexuales chegou feito a un Cristo, que eu, de verdad, merece a pena facerlle un podcast a ela Pero sola sobre isto. rollo 50 sombras de Grey, algo Non podo así. desvelar máis, ela contame porque é un segredo profesional. Claro, non pode contar esas Bueno, cousas. non pode pero- contar o nombre das persoas, poido contarme unha historia que las inventou e non Claro, é inventada. pode ser mentira. Ah, ela é o que fai. Ah, sí. Claro. Hai moita xente ao clínico. Con cada cousa metida por aí adentro. Sí. Vamos. Botellas Bo- que fan non baleiro. non vou a A da contar. botella é mítica. Eso é verdad. Sí. Sí, Que forte. moi forte. Pero eu, a ver, algunha sí que Invitade había. a un día que vos conte anécdotas. Hai que invitala un día. Pero para falar do sexo. Sí, de urgencias sexuales. É un bo tema. Justo, Urgencias, sí, queda aí, urgencias sexuais. SOS. Como se chama? Bueno, podemos decir o apelido. De María, sí. Como é? María Prado Fernández. María Prado Fernández. Urgencias sexuais con Por favor. María Prado. Ca doutora María Prado. Contamos Por contigo. viñeron dous fulanos, Ela estaría- estaban enjanchados como os cans. No, bueno, ela estaría encantada de vivir, seguro. Seguro, non sei se é moi legal que contesto, pero si é Claro, mellor que pero invente, pode inventar. de que faga literatura, de cousas que lle cantaría que lle pasaran en urgencias, pero nunca lle sucederon. É un vacío legal. Un vacío Exacto. legal. Hai un vacío legal. Pois, a mí pasoume voando o programa. Literal. Oye, facedo amor, pero non deixedes morrer a ninguén no intento, vale? Que? No, digo que estaba pensando ahora de xente que chega a urgencias feitas un Cristo, digo, está moi ben o de facelo amor. E o de ir Pero facendo non a por aí, matedes, pero non? non fodade la xente mal. Literal. Literal, sabes? Hai anécdotas con eso. Claro. É verdade. O do salto do xente. tigre non o fagades. Na vida. E máis se o armario é empotrado, facedeme o favor, vale? É que podes te destrozar aí o rollo, A columna vertebral. Bueno, eu pensaba noutra cousa, pero tamén. Tamén. Eso parte. Pido cuidado. Oi. Non ten oso, pero parte, Sí. Así que moito ollo. Pois nada, rematamos o Amodiño. programa. Quedamos co de urxencias sexuais. Urxencias sexuais. Pode ser un bo programa destes de última hora de hai que facer algo. Chamamos a doutora Prado, en Cero como está aquí. Que veña aquí. E nada, espero que bueno, fagades moito amor en unha guerra. E nada, Moitas cosas deliciosas. É deliciosas, sí. Chupade os dedos. Para a próxima fago unha tabla de todo o que fixen que queda pendiente. Gracias, Xubi. Gracias, Lidia. Gracias, Martín. E moitas grazas a todas e a todos vos. Moitos biquiños.